A Pobra do Caramiñal volve a incentivar o consumo no comercio local este Nadal dunha forma moi visual e participativa. O Concello repartirá máis de 6.000 euros en vales de compra entre as persoas que compartan nas redes sociais os espazos decorados do municipio. A Pobra do Caramiñal segue adiante coa súa campaña navideña e aposta pola creatividade e pola dinamización comercial para este Nadal. A Concellería de Promoción Económica pon en marcha por terceiro ano consecutivo unha campaña que repartirá 6.200 caramiñas, vales de compra por valor de 6.200 euros para gastar nos establecementos adheridos. Este é o terceiro ano onde imos poñer en marcha unha campaña onde sortearemos 200 caramiñas, ou que é o mesmo, 200 euros diarios dende 1 de decembro ata o 31 para despois trocar nos comercios ou nos establecementos dos servicios do noso concello. Participar é moi sinxelo. Entre o 1 e o 31 de decembro, calquera persoa maior de 14 anos poderá facer unha fotografía nalgún dos puntos iluminados do Nadal e compartila nas súas historias de Instagram mencionando a conta @caramiñasnapobra. O perfil deberá ser público ou, de non selo, deberás enviar unha captura por mensaxe directa. Cada día contabilizarase unha única imaxe por participante, aínda que se poden subir todas as fotos que se desexen, sempre que non sexan repetidas. Eu decir que foi todo un éxito. O ano pasado xa presentamos os datos e foron máis de 5.000 as fotos que se subiron o que é o Instagram para participar dentro desta campaña, e a incidencia que tuvo a campaña pois foi en números moitísimo maior. O Concello sorteará 200 caramiñas diarias. Cada xoves anunciaránse nas redes sociais as persoas gañadoras da semana, escollidas mediante unha aplicación de selección aleatoria. Os vales recolleránse os sábados entre as 11 e a 1 da tarde no Fogar do Nadal, situado na oficina de turismo. Participar teñen que sacarse unha foto nos recunchos de Nadal que van estar por toda a nosa vila, e teñen que etiquetar a conta Caramiñas na Pobra. Os sorteos van ser un diario e vanse facer públicas as persoas gañadoras os xoves e vanse entregar as caramiñas o sábado aquí no Fogar do Nadal entre as 11 e a 1 da tarde. Unha campaña que busca, en definitiva, promover o consumo nos establecementos locais e, ao mesmo tempo, encher as redes sociais da Pobra da Luz, dos recunchos especiais e do espírito festivo deste Nadal.